Hola, bo día. O punto de hoxe, xa vedes que vos trouxen ao salón da miña casa, que están en escaleiras que levan ao dormitorio. E vai ser un punto de Xota da zona de Fisterra, en concreto de Dullo. E vamos a aprender a facer xa comentos dos puntos de aquí que son moi chulos. Vamos a facer un gancho arriba, un picado por detrás, e despois vamos a rematar con un paseo. Un gancho arriba, un picado por detrás, e un paseo separándonos a cuadrilla. Un gancho arriba, un picado por detrás, e un, dos, arriba. Ala, practicade, que aí non vos queda un pouco.